A semente un pouco empezou por unha chamada da Casa da Xuventude para xerar un proxecto con adolescentes, por inquedanzas tamén persoais e individuales, e nos parecía interesante para leválas, extrapolalas ás adolescentes. Un pouco xorde tamén da idea de que mal nos comunicamos, que había esa dor de que non nos damos comunicados, somos moi agresivos comunicando. Que a veces ese diálogo que mantemos con nós é moi exigente, é moi injusto, non? Cando ese diálogo non o temos pois, con outras persoas. E cando cambio a mirada hacia min, casi consecuentemente cambio a mirada hacia as demais persoas e hacia o mundo. A min axudoume, sobre todas as cousas, a relativizar os acontecementos que sempre magnificamos, e ao magnificalos, pois lóxicamente generanos ese estrés e esa ansiedade. É bastante habitual que tratemos ou procuremos centrarnos en coidar dos que nos rodean, sean familia, sean parexa, sean amigos, e en olvidar moitas veces as nosas necesidades. Eu a primeira foi eu comigo era con as mochilas, con pedras que simbolizaban o diálogo interno negativo. Despois a outra era eu cos demais, en que se tratamos a comunicación asertiva. O pasivo, pois, era unha persoa que non falaba, sempre estaba hacia dentro, esposado, casi de rodillas, non? O agresivo era unha persoa tremendamente explosiva, violenta. E despois o asertivo unha persoa que respetaba os dereitos, que sabía escoitar, que poñía límites a ellos demais, que sabía comunicar e expresar as súas necesidades. E despois habíamos o risco de o depresivo, que era unha persoa que xa dimitía, que xa se aislaba, e o risco que se puña para un adolescente pois caer nese pozo que podía, falamos de suicidio tamén, porque a veces é un tema tabú que non se trata, e intentamos tocalo non duramente nin friamente, sino de forma realista. Deberíamos de empezar a tratarnos bien y autocuidarnos ya desde niños para mejorar como personas y así poder mejorar nuestras relaciones con los demás, y también eso nos va a ayudar a gestionar todas esas cosas, problemas y quehaceres del día a día. Unha vez se fixo aí na Casa da Xuventude, a idea tamén foi, pois en outros talleres que levábamos quizás 6 meses, 7 meses traballando coas persoas, o reproducimos. E deses obradoiros, como eso, ansiedade e estrés, ben dormir, incluso en algúns talleres de memorias que estuvimos dando, fixemos a parte máis de como nos comunicamos co resto, para reflexionar sobre eso, para incidir e para crear conciencia sobre a importancia do trato. E xusto en parte do taller de ansiedade e estrés houve xente que decidiu sair á calle con nós para facer esa semente como máis grande. O sea que foi como dun granito, pois vamos reproducindo hasta chegar tamén a compartilo co mundo, non? Veo muy necesario realizar este tipo de intervenciones o de actos públicos, más en la calle, ¿no? Un poco para promover el movimiento social o la revolución social, y en este caso la revolución del amor y del buen trato. ¿Por qué considero, unido a esto, promover el buen trato? Creo que estamos sobreestimulados con todo lo contrario, es decir, con noticias malas, con la gente que cada vez es más individualista y se trata peor. Y entonces creo que es muy importante recordar que normalmente cuando tratamos bien a los demás, tarde o temprano eso se nos devuelve y también es beneficioso para nosotros. No obstante, no hay que hacerlo de manera egoísta. Creo que si todos pusiéramos un poco esta cadena de favores, ¿no?, de tratar bien a los demás, pues llegaría más lejos. Empezar desde o persoal, o individual, levar os colectivos cos que traballamos, crear para colectivos cos que traballamos e despois a marcha final, que é darlle o universo, o que aprendimos para que outras persoas podan, polo menos abrir os ollos ou ver algo está pasando.
Pois dixemos, hai que mover fíos, entón empezamos a chamar, hai que chamar a Iris, hai que chamar a alguén que se deixe pintar o corpo e que deixe escribir mensajes positivos no seu corpo, María Quintas, Entiéndete. Bueno, empezamos así cos coñecidos amigos, xente que nos quere e que ten unha filosofía similar a nosa. Un ovillo volador que andaba por aí, que era Pablo, anduvo recollendo a xente co fío. Solo o feito ese de provocar ou de facer algo provocativo e algo diferente nunha cidade tan máis clásica ou máis conservadora como Ourense, xa valía a pena de remover cousas, non? E eu creo que tuvo unha boa acollida. Encantoume ver como ao principio a xente estaba moi reacia, non se querían acercar a nós, pero como pouco a pouco foronse acercando, participando, como dixeron cousas que a todos nos gusta que nos dixeran e que moitas veces non nos dicimos nin a nos mesmos, foi unha experiencia moi bonita. Animamos as persoas que nos siguen por redes a facer a campaña en redes, subindo unha foto deles ou delas que significa para elas bo trato, tanto a nivel persoal, co mundo ou a nivel relacional. Non, é tamén unha chamada a acción, non só se queda unha parte teórica ou expositiva da importancia do trato, senón que aplicaran deso que se falaba nesta experiencia, porque non case o nome máis bonito que ten, experiencia de que aplicaran ao día a día, ainda que un poucas que non se permitiran ou que non se falaran mal ou que se cuidaran como se merecen. A mí só por eso que era unha chamada a acción aplicar o día a día, non só quedar eso no estético, na performance e que bonito, non? Senón que despois cada un aplicara pequenas dosis de bo trato no seu día a día, non? Na incertidume camiño sen rumbo, dando pasos firmes, consciente do mundo, perder o control, voar na cabeza e ver a beleza de quenes tropezan. Entre moitas cousas son sobrevivinte de violencia de xénero. Costoume moitos anos recoñecer este maltrato que sufrín e por este motivo participei desta campaña, porque creo que é moi importante que ensinemos o significado da palabra maltrato, pero tamén que aprendamos o significado da palabra botrato, que para min foi unha ferramenta que me axudou a relacionarme mellor comigo mesma e co mundo. E tamén como ese ano, o levamos tamén a outros obradoiros que estábamos levando a cabo, tamén nos contrataron para un espacio Concilia no Xurés, unha convivencia moi chula que hai, e pois extrapolamos a semente do botrato cunha árbore do botrato coas crianzas que participaron no Xurés. É adxetivo, pero acabamos despois con crianzas, con a rapazada no rural, no Xurés, fomentando ali un árbore, que ademais era un árbore feito con cortezas e que a creatividade dos rapaces ali quedou. Educadores ou participantes daquelas xornadas terminaron asumándose a campaña case un ano despois. Este proxecto foi totalmente práctico e unha forma moi artística de transmitir conceptos que non se suelen tocar, a verdad, e logo, por outra banda, é unha temática totalmente nova. Por que? Porque sí que se aboga moitísimo por non o maltrato, non o maltrato, non hai que maltratar, etc. Pero nunca se ve pois como se pode actuar en lugar de darlle como un aspecto negativo ao non se pode facer tal, e darlle a volta totalmente, velo dunha maneira como máis de crecemento. Pode que meu aprendizaxe sexa saber domar esa tempestade e saber que non podo ter todo baixo control, e ti o sabes. Na incertidume camiño sen rumbo, dando pasos firmes, consciente do mundo, perder o control, voar na cabeza e ver a certeza de quenes tropezan.